Vale, moi ben. Bueno, vou tentar ser máis breve, porque xa vamos cun certo atraso, pero bueno, o tempo para manexalo, que para algo somos arqueólogos, ¿no? Antes do café, a verdade é que, bueno, é fascinante toda a investigación de Víctor. Eu non sei se acabará os seus días adicándose á arqueoloxía, pero desde logo como locutor radiofónico na Radio Galega non hai un locutor como a ti que teña esa voz, ese galego tan bonito. A verdade é que eu creo que tes bastante futuro nese ámbito, aparte de investigador. Eu teño, bueno, moitas anotacións, como dixen antes, para nós a súa investigación, a súa maneira de mirar a paisaxe, cotexando distintas fontes, pois foi fundamental para non só para interpretar a evolución da paisaxe dos conventos, senón tamén, no noso caso, para interpretar a apropiación simbólica do castro de San Lourenzo ao longo da Idade Media, non? Ben, Cruz falou das fontes edafolóxicas, das ciencias do solo, do que nos fornece, non, ese tipo de actividade científica. Víctor falou das fontes documentais e, bueno, nos imos falar pois das fontes orais. Temos a sorte de contar cunha paisaxe fosilizada, inédita, excepcional no contexto global e da Europa Occidental. Eu recordo en Estados Unidos dar charlas e a xente ficaba pampa abraiada sabendo que había xente en Europa Occidental que seguía crendo nos mouros, nas mouras, que teñamos esta relación tan sentimental, tan emocional ca paisaxe, non? É dicir, bueno, Estados Unidos son estados novos, non? Pero non deixaban de ficar abraiados, como digo, con esta relación tan especial coa paisaxe. Entón, bueno, temos esa sorte que a partir de todas as fontes pues, podemos reconstruir tamén esas, en este caso, eses séculos escuros a través do imaginario colectivo, non? Esta foto me gustame moito, este é o noso panorámix da parroquia de Cereixa, o Regueiro, que nos contempla e vai cumplir 90 anos, os has cumplido estes días. Comezarei con el e rematarei con el porque, bueno, realmente xa o teño comentado moitas veces, é dicir, no mundo do catastro das propiedades desta sociedade minifundista, pois, bueno, según unha persoa como Regueiro, que é o último que coñece os marcos, os nomes das parcelas, os microtopónimos, os propietarios e todo isto, pois, mesmamente o proxecto de San Lourenzo non podería ter ido adiante, non? Tamén é certo que nin el mesmo se imaginaba que aquí estivesen soterrados os devanceiros e os nosos bisavós, como tampouco agardábamos nós. Pero, bueno, esta fotografía é bonita porque está il, é a persoa que máis veces subiu o castro de San Lourenzo no último lustro. Agora, bueno, xa vai bastante andado, este verão non subiu, pero, bueno, aí temos a rapazada do campo de traballo, os arqueólogos, as arqueólogas, pois os pés deste panorámix que condensa toda a tradición oral e a memoria da nosa tribo, ¿no? Como diría Olga Novo. Isto pareceme fundamental. Estamos nun modelo de promoción da Ribeira Sacra, no cal o que importa máis que nada é o tempo, máis co espazo, e o que nos importa é, bueno, esta perspectiva esteticista de miradoiros, de ver a Ribeira Sacra en globo, ir en catamarán e saudar os paisanos aí cando están facendo a vendima como vos salvaxes. É dicir, é unha promoción moi propia, non, do mundo do lecer, desta posmodernidade que nos tocou vivir, e volvemos un pouco ao comezo. É dicir, non, o sustrato histórico, o espesor histórico desta paisaxe, pois non preocupa nin sostén ningún tipo de discurso de promoción turística ou de xeodestino, ¿no? Como lle gustan decir a xente que manexa este tipo de cousas, ¿no? Mesmo, bueno, isto que acaba por facer é marginalizar de novo, ¿no?, as comunidades subalternas das que falará tamén despois Olga, ¿no? Este titular é maravilloso, ¿no? Chaman a xente de Vilacha, pues, los hobbies del vino, ¿no? Xente como ananos que cultivan o viño e viven en, non sei, en adegas aí diminutas, non? E é curioso como esta xestión neoliberal destes espazos, e repito que a historia aquí non é unha variable que se manexe, incluso públicamente na súa página web dicen cosas como estas, non? Ademais, empregando unha terminoloxía moi propia do fascismo, non? Cando chamaban os campesinos produtores, non? El único camino que le queda hoy a unha comunidade de produtores es la profesionalización de la gestión, regla sagrada para competir con acierto nos mercados, non? É dicir, isto é a xente que está facendo a vendima, que fará a vendima mañá, como dicíamos, pois estes últimos labregos e labregas de Europa que están sostendo esta paisaxe de orixe medieval e que, lógicamente, non queren competir no mercado, nin queren que se les conciba como produtores, etc. Bueno, pois entre este discurso hexemónico que vai conducir á desaparición, lamentablemente, desta paisaxe cultural, porque é poñamos como nos poñamos, é un proceso irreversible, podemos facer miles de xornadas e o que queiramos, eu son bastante pesimista neste sentido, pois este é o mundo no que estamos. En este mundo
A ciencia sempre viu aos nosos habitantes da Ribeira pues, como informantes, ¿no? Como os concebía pues, a etnografía clásica. Como comentamos pola mañá, podemos deconstruir perfectamente como se construiu ideolóxicamente a Ribeira Sacra dende o regionalismo decimonónico, bueno, maravilloso o relato no libro de Mi Tierra da Pardo Bazán, cando chega en tren a San Estevo, vai ver as ruínas precisamente do Mosteiro de Santa Cristina de Ribas de Sil, como vai recollendo un pouco toda a memoria colectiva dos vellos que ainda se criaran cos frades antes da desamortización, mesmo di que os malvises e algúns pasaros pues, viñeron do Oriente Próximo grazas aos eremitas, bueno, unha historia maravillosa, reivindica as mulleres barqueiras, etc. E depois temos a quen citou tamén Víctor, pues, a Joaquín Arias Sanjurjo, que realmente ir nesa expedición pola Ribeira Sacra era ir como a selva africana, é dicir, el fala dos xerpas locais, evidentemente nunca di o nome nin os apelidos, pero fala destes vellos pintorescos pues, que lle contaban que o levaban un pouco a ver esas penas dos santos, eses sitios, esas necrópoles, como comentaba Víctor, de Barsacova, esa xente nosa do século XIX que tiña moi viva pues, a memoria dos lugares importantes para a propia comunidade, non? Isto, bueno, témolo analizado nos bastante ben, bueno, de feito temos un artigo Olga Novo, Sosega Golleu nunha revista brasileira sobre o traballo que fixemos de etnoarqueoloxía un pouco na zona dos conventos, en Adegas da Memoria. Dunha banda, pois eso, criticamos un pouco esa perspectiva, non, de tratamento dos bos salvaxes destes informantes, é unha perspectiva totalmente colonial, pero de outra volta tamén compre reivindicar esa perspectiva etnoarqueolóxica bastante única. Podemos, bueno, tamén documentala no País Vasco, en Cataluña, na Cataluña do montañismo, nacionalismo do 19, comezos do 20, pero realmente esa perspectiva etnoarqueolóxica que combinaba etnografía e arqueoloxía da escola galeguista, pois foi bastante productiva e interesante. Digamos que hai un fío de conducción, ou nós tamén nos consideramos herdeiros en grande medida pois desa tradición. Lóxicamente, ese tipo de discursos tamén conduciron a relatos esencialistas. Por exemplo, Arias Sanjurjo pues, chega a decir que en el Valle del Lemo recogí la tradición pagana del culto a las ninfas de las fuentes en la forma máis pura e máis viva. É dicir, son relatos moi interesantes nos que se mezcla un pouco o nacionalismo do Estado-Nación español, cando se fala dos visigodos, nestes termos, non? Dos eremitas visigodos, do pasado visigótico da nación española, non? Así concebían os eremitas que estaban aquí na propia Ribeira, pero, bueno, botaban mao do que despois sería o que a etnografía clásica, non? Ben, eu traio aquí simplemente casos cercanos, os que non se xa desde aquí, nos estamos aquí na Pobra de Brollón. Eu vou falar de parroquias colindantes. Temos a parroquia de Santa María de Sá aquí, temos a parroquia de Santa Comba de Fornelas, temos o Castro de San Lourenzo aquí na parroquia de Cireixa. É dicir, nunha contorna moi cercana, é impresionante como nos podemos achegar realmente a ese mundo alto medieval, a eses séculos escuros, a partir do saber e da ligazón que a nosa xente ten coa paisaxe, non? Guiándonos simplemente por eles, non? Ao longo destes últimos anos, pois en diferentes proxectos, pois pudemos comprender ou achegarnos a esas vilas e alto medieval que deron orixe ao que o sistema parroquial no pleno feudalismo. E achegámonos a esas realidades seguindo un pouco esa arqueoloxía que reivindica o noso colega Alfredo González Rival, cando di que a arqueoloxía do paso contemporáneo é fantástica porque realmente anula as divisións temporais, as etapas, as cronoloxías. Nós temos traballado en arqueoloxía da Guerra Civil en sitios, por exemplo, en Alcarria, no cal no mesmo estrato pois aparece un medallón de loitadores patriotas na Guerra de Independencia dun batallón de zapadores de Aranjuez contra franceses, misturado con unha moeda púnica, non? das guerras púnicas, misturado pois, con unha moeda da República, con armamento italiano. É dicir, en esta arqueoloxía do paso contemporáneo anúlanse esas divisións temporais, porque realmente a paisaxe, como comentou antes Cruz, pues realmente un palincesto que nos está a falar de moitísimas cousas. Entón, o curioso, o que quero traer aquí, porque tamén me parece moi chamativo, é como a través dos nosos proxectos de arqueoloxía do pasado contemporáneo, concretamente das exhumacións, o sea, estamos achegándonos a un pasado moi traumático, como de xeito colateral, na procura destes represaliados do franquismo, pues acabamos achegándonos a ese mundo alto medieval das vilas e das eclesias, e das eclesiolas, non?
que deron lugar despois ao mundo que coñecemos, un mundo que tamén está esmorecendo, o mundo das parroquias, non? O primeiro caso é Santa María de Sá, coñecemos a orixe unha iglesia de Santa María Eclesia que se aparece documentada pois, no tombo de Samos, e nos chegamos aquí precisamente no ano 2018 procurando a un anarquista do Incio de Iresalva chamado Inverno, a súa neta pois chamou a RMH, bueno, chegamos aquí para tentar documentar os restos do Inverno. A información da que dispuñábamos pois, falaba de tres posibles ubicacións. Aquí a tradición oral, pois, bueno, había distintas versións, evidentemente nós non idealizamos tampouco a perspectiva popular, ¿no? A memoria falla, evidentemente, créanse versións populares que son auténticos relatos literarios de grande validez, pero mellor non tan efectiva desde o punto de vista empírico, pero tampouco pasa nada. Entón, bueno, había xente que dicía que estaba soterrado na entrada do cemiterio, había outras versións e outras que o situaban aquí nesta zona. Lóxicamente, aquí empregamos toda a nosa tecnoloxía de fotointerpretación. Sonia empezou a ver un pouco a ubicación, o desenvolvemento do cemiterio de Santa María de Sá e de outra volta, bueno, fixemos unha cousa boa co secretario, con Rafa Castillo, fixemos unha primeira reunión coa comunidade local para recabar información de primeira mão sobre, bueno, as noticias que nos puderan dar sobre este evento represivo, non? Entón, falando coa xente, pois, decatámonos de que, claro, este adro, con estes nichos e tal, é o cemiterio novo, pero que había un cemiterio vello, non? Entón, claro, nós non sabíamos, nos anos 30, no ano 36, cando enterran o Inverno, falan dun muro, o muro norte, do cemiterio, pero non indican se o cemiterio vello ou o cemiterio novo. Entón, o cemiterio vello está aquí localizado, de feito, bueno, aí está perto o Castro da Roda de Sá. É interesante porque realmente o cemiterio vello está na zona de chegada, digamos, de todas as aldeas da montaña. Bueno, de feito, San Vitoiro, neste caso, é o santo que vertebra, digamos, todo ese territorio montesío da parroquia de Santa María de Sá. Por aquí viñan os defuntos, non? Cando chegaban aquí, bueno, de feito, comezamos todo en investigación etnoarqueolóxica, grazas tamén a Olga Novo e a Noelia Besteiro, que falaron co pai de Rosa, do Cachete, bueno, deu detalles sobre o suplicio, non, o martirio do Inverno, pero tamén deu detalles sobre este antigo cemiterio vello que persiste no Maxín. Hai unha árbore moi precisionista, incluso con unha cruz gravada en branco. Grazas ao Concello, pois, desbrozamos un pouco o que era o cemiterio vello e, bueno, tedelo aquí, neste punto, esta é a foto do voo interministerial dos anos 70, comezos dos 80, e, bueno, isto permitiunos chegar a un sitio que, bueno, incluso había mercadeiros ilegais en riba do... Isto é moi curioso, había xente que lle molestaba que estuveramos remexendo nos osos e era a mesma xente que bota merda nos cementerios antigos. É dicir, isto, estamos a falar, evidentemente, de políticas de patrimonio. Esta foto é realmente sensacional de como se clausurou no seu día este cemiterio, pero persiste totalmente no Maxín. E, bueno, finalmente aquí estamos coa neta do Inverno, descartamos a posibilidade de que aí estuvera o Inverno, finalmente estaba no adro novo, pero da igual. O interesante é que documentamos, pues, precisamente un enterramento medieval moi típico da época pleno medieval, mesmo con lousiñas furadas, e aquí tedes uns alicerces enormes con uns pedrolós, un muro de cachotería espectacular que probablemente nos estea falando de que aí estaba a antiga iglesia da vila de Santa María de Sá, que xa aparece citada no século IX, no século X, no propio mosteiro de Samos, non? Entón, este traslado é super interesante porque, como vos comento, temos aquí ese paso do período alto medieval ao período pleno medieval na parroquia de Santa María de Sá. E todo isto a través de exhumacións do século XX, non? É unha cousa realmente interesante, non? É realmente especial, non? Vou moi rápido. O segundo caso tamén foi en Santa Comba de Fornelas, que ten unha historia tamén maravillosa. Temos aí o Montecelo, o típico castro que está dominando o val do río Cabe. Temos aquí a igrexa parroquial, que se construiu poquinho antes da Primeira Guerra Mundial, pero se vos fixades aquí, ao outro lado da estrada a Lugo, vedes que está aquí tamén o cemiterio, non? Aquí chegamos tamén na procura dun socialista de San Clodio de Ribas de Sil, que foi asesinado tamén no verao do 36, e a través da RMH pois chegamos aí coa neta de Gervasio para tentar atopar os restos
diste home. Lamentablemente, bueno, pues ao final un indiano que viñera de Cuba nos anos 40, pues fixo un mausoleo e acabou destruindo a fosa onde estaba este señor. É un sitio realmente espectacular, porque aquí a esquerda temos o mausoleo do médico do lugar, que foi alcalde falancista tamén durante o franquismo aquí na Pobra, e que mesmo denegoulle axuda, por exemplo, a un colega médico republicano pequeniño do Incio, e tivo bastante que ver por omisión pois no asesinato da Quilome. E o máis espectacular é que nun nicho lateral está soterrado un veciño de Fornelas que colaborou no asesinato deste home. Bueno, para que vexades un pouco o ambientillo no que nos movemos. Pero, bueno, o interesante é que a comunidade parroquial de Fornelas, que son veciños de Cireixa, de feito son comunidades de fondo de val, houve unha alianza ao Force, Fornelas Cereixa, do equipo de fútbol nos anos 60 e 70, cando a xente empezou a emigrar, pois se fixo unha coalición destas aldeas do fondo de val. Bueno, aquí temos o Costa, xogador de fútbol duro, central duro, que xogou o fútbol como o pai, o Cosuso, que está aquí con máis xente, bueno, un tipo con fama de duro, pero o interesante é que aquí mobilizamos un pouco toda a memoria colectiva, é dicir, víase claramente que a comunidade, a fin e ao cabo, os falanxistas que viñeron matar aí non eran dali. Que pasa? Había un manchón na historia colectiva que era ese veciño que colaborara activamente no asasinato, non? Entón, creouse como unha, bueno, xenerouse como unha sorte de terapia colectiva. E foi impresionante como a xente de Fornelas se volcou na exhumación, e aquí temos o Costa que levou directamente a neta de Gervasio o lameiro da Bernarda onde asasinaron o seu avó nun punto que chaman o decimal porque había un punto kilométrico da estrada. Isto nos fala tamén da relación coa paisaxe no século XX, pero que tamén nos pode retrotraer a época alto medieval, porque a raíz deste proxecto pois descubrimos tamén historias maravillosas, non? A través da fotointerpretación. Bueno, pois que soubemos que efectivamente que houve un traslado tamén da igrexa parroquial desta zona onde está o cemiterio á zona actual, non? Hai case uns 100 anos, unha cousa así. E efectivamente na fotointerpretación vedes este lameiro de aquí, que ainda se ven alicerces aquí, foi desmontada a igrexa e aí estaba o cemiterio realmente antigo, do que era o lugar da vila de Santa Comba de Fornelas, non? E o que é realmente espectacular é que aí siguen os devanceiros, probablemente o cemiterio, de feito a xente segue enterrándose aí. Na igrexa nova ninguén se enterra no adro, non? A xente sigue enterrándose no antigo cemiterio ata o punto de que a antiga retoral, que está aquí en ruínas, está a rente, continúa a rente daquele antigo espazo. E o interesante son as lendas, non? Mañá, na visita que faremos por aquí, veremos as lendas, por exemplo, das formigas. En Fornelas, este cambio de emprazamento explícase pola lenda das formigas, de que chegou unha invasión de formigas e a xente pois cruzou o río e estableceu a nova poboación no outro lado, que é a explicación, o mito para explicar, por exemplo, o nacemento da Pobra do Brollón. Este mito das formigas está moi extendido, por exemplo, no norte de Portugal, que hai traslados, non, de poboacións, e o que están a remarcar estas lendas é a orixe da propia comunidade, non? É dicir, no Douro, na zona transmontana, en zonas do interior de Lugo, Ourense, pois estas lendas da invasión das formigas, desa peste, dese andazo, explica ese cambio de emprazamento, pero realmente o que nos están a indicar é a propia orixe da comunidade. Entón é bastante espectacular como en Fornelas podemos descubrir a ubicación altomedieval daquela vila, eses cambios na configuración, vemos o castro probablemente da segunda idade do ferro, e como, creo que xa comentei antes pola mañá, como tamén xurden novas lendas, novos mitos que nos ubican novos xacementos que acabamos de descubrir, por exemplo, no alto da Serra do Moncai. Esta é a famosa muradella da que falaba, e como a través desta arqueoloxía do pasado contemporáneo, finalmente, cando nos falaban de que este era un posto de vixiancia aéreo da Guerra Civil, o que temos é unha castronela alto medieval espectacular, feita en pedra, incluso se vislumbra o acceso, que procuraremos excavar o ano que ven, porque, bueno, tamén se creou esta ligazón coa comunidade local de Fornelas na procura do seu patrimonio. Entón é interesante como o folclore, as lendas, o pasado traumático do século XX van ultrapasando todas estas fronteiras epistemolóxicas e contribúen a coñecer esa propia orixe. Podería falar de moitísimos máis casos. Santa María de Piño, ese castro que está controlando o Val do Teixugo, un castro espectacular
típico da segunda idade do ferro, pois temos aí tamén o cemiterio o pé do castro, mesmo hai xente que ainda falou con señoras maiores que recordan tumbas de franceses da Guerra de Independencia ali coas botas e todo, ali soterrados, e curiosamente a xente de Piño nas festas patronais pois sacan os santos e van en comitiva ata o castro e volven. É dicir, evidentemente están remarcando novamente a cristianización temperá daquele asentamento fortificado, ¿no? E isto lévanos, por exemplo, outro exemplo maravilloso que xa coñecedes todos aquí do proxecto da Adegas da Memoria, pois en San Mamé de Vilacha. Esta fotografía gustame bastante, aquí temos a Lolo de Couso e a Suso 40 no Pendello da Viña, hai uns 10 anos, unha cousa así, o tempo non pasa por eles. E aí foi a primeira vez que escoitei falar, eu sentín falar dos conventos, dese sitio no cal, retomando o que comentaba Víctor, pois hai toda unha tradición popular. Bueno, é moi interesante, por exemplo, estas son as brigadas cartográficas da República cando fixeron o deslinde, ¿no?, entre Monforte e Rivas de Sil. Entón, claro, estes cartógrafos da República, se nós no ano 2019-18 ainda podíamos escoitar do bico da xente a pena do San Marcos, a Carballera non sei onde mataran o Aláparo, non sei que, imaginadvos nos anos 30 esta xente o que tivo que escoitar, non? É dicir, eles reflexan pois, o Estado moderno, a cartografía como unha ferramenta de implantación no territorio, pero van recollendo o Castrelao, van recollendo todo, digamos, os topónimos e os sitios arqueolóxicos. Pareceme, bueno, realmente fascinante. Bueno, pois, grazas a este proxecto arqueolóxico, pois todas as voces e todas as memorias nos levaban aos conventos onde os franciscanos, con isto retomo a charla que vai dar en vídeo Juan Pablo López de García de Ávila pola tarde, como dicían tamén que estes franciscanos pois tiñan unha cadea, un cárcere, porque os paisanos que non se portaban ben, pois os obligaban a construir os pataos e a manter todo o sistema productivo. É dicir, hai algo de trasfondo histórico nesta perspectiva folclórica. Ao final, os paisanos como Morales, con esas lendas, estaban a falar de si mesmos. É dicir, dos labregos e labregas que durante 800 anos mantiveron o sistema de produción dentro dun contexto feudal de coerción, de serventías, bueno, todo isto que se ve nos documentos que tamén analiza aquí Víctor. O Morales lamentablemente deixounos o ano pasado, pero é impresionante como esta cartografía simbólica segue no masín da xente. É a xente que nos leva a estes antigos eremitorios, a esta paisaxe altomedieval que, como dixen pola mañá tamén, consérvase nestas áreas periféricas non tan industrializadas como outras áreas da Ribeira Sacra, tanto no Canón no Miño como no Sil. E, efectivamente, finalmente a arqueoloxía, como comentei pola mañá, levounos a documentar precisamente a orixe cenobítica, a orixe eremítica deste espazo que se conservaba totalmente na memoria colectiva. Eles falaban de franciscanos, falaban de conventos en plural, falaban de moitas cousas, pero realmente dá igual. É dicir, o interesante é que a xente sabía, de feito, é o único sitio que está en mancomún en toda a ribeira do Val do Frade. É dicir, eso xa te indica algo. Antes comentaba Víctor como no século XVI se falaba nos documentos de que non é entregado nas ruínas da Armida. Eso tamén está moi documentado noutras zonas en Castela, non? Como a memoria de que aí había mortos, de que aí había defuntos, seguía viva, non? De alguna maneira, non? De xeración en xeración, non? E no Castro de San Lorenzo aconteceu exactamente o mesmo, non? San Lorenzo quizás sexa o caso máis espectacular, non? Porque estamos a falar dun proceso de recristianización no século XXI, un castro que sobreviviu, por exemplo, a calteira da area, a modernidade. Vemos aquí os alicerces da ermida do San Lorenzo e vemos como todo ese espazo pois, se conservou durante centurias, porque realmente no masín colectivo seguía esa imaxe de que ese era un sitio importante, de que o santo escapaba polas noites da igrexa, que os curas finalmente estaban cansados de ir a polo santo, que volvía ao seu castro, e esa lenda que temos escoitado todos desde pequenos, pois finalmente o que nos estaba a indicar, e a arqueoloxía aquí demostrou finalmente que o povo tamén tiña razón. É dicir, as fontes orais non é que sexa unha disciplina auxiliar da historia, é que é a historia. É dicir, no noso caso, é dicir, 5 anos de excavacións pois demostraron, como vistes pola mañá, como os devanceiros estaban aquí. Entón é impresionante como a señora Manuela, nun xesto de xenerosidade abismal na Galicia minifundista atlántica, unha muller que apenas sae da casa, pois no 2017 levámola ao Castro porque ela desde pequena pois sentira
as historias dos mouros, das mouras, aí está vendo as moedas que deixaron os mouros na súa propiedade e acabou uno cedendo a parcela pois á propia comunidade, non? E remato con esta fotografía do regueiro camiñando polas Grobias. As Grobias é un topónimo mineiro. Grobas, bueno, isto aparece documentado xa na época medieval. Este é a primeira liña de fosos do Castro de San Lourenzo. Ali fomos co regueiro no ano 2017, íbanos cantando todas as parcelas e os propietarios, todos mortos, claro, xa, pero hai xeracións ou xente que morreu en Cuba ou en Venezuela. É curioso porque o primeiro recordo da miña mai, a primeira lembranza da miña mai, creo que é ir no carro co meu avó polas Grobias a por madeira, con 5 ou 6 anos, creo que me comentou. Entón, claro, para que vexades a traxedia, primeiro o privilexio que temos, non, en Galicia, de poder achegarnos desde un punto de vista científico, pero tamén coa suficiente empatía como para acceder a estes mitos que siguen configurando a paisaxe grazas aos derradeiros e as derradeiras campesiñas de Europa, que son estes, non? Entón, o día que morra o regueiro, que lamentablemente chegará, pois o que nos vai quedar é unha paisaxe que, sí, efectivamente, poderemos estudar, como ben dixo Cruz, falando de todas as memorias que confluen na terra, non solo, pois perderemos, eu creo que a fonte de información primordial para buscar os represaliados da Guerra Civil Española, para buscar os eremitas dos séculos escuros, para abordar a historia na longa duración, non? É dicir, entón, isto, nós, desde logo, desde esta arqueoloxía emocional, e creo que Olga Novo vai incidir despois nisto, e a charla de Juan Pablo, creo que tamén vai destacar este aspecto da etnoarqueoloxía, da arqueoloxía emocional como unha fonte de información fundamental, e que non costa cartos. É dicir, falábamos do que costa facer analíticas, non? É dicir, falar co regueiro tomando un vasete, pois é un dos grandes placeres da vida, non? É dicir, ou estar na adega do 40, é dicir, isto, e iso é ciencia tamén, non? Entón, nos, desde aquí, destas jornadas, pois reivindicamos tamén o poder evocador emocional desta sentiña que nos está deixando, que nos vai deixar bastante orfos, e perderemos a fonte de información, creo eu, fundamental para achegármonos a paisaxe rural galega, a súa xénese e a súa evolución. Con isto, bueno, pues remato a miña intervención, damos paso ao café e despois, se queredes, pues, facemos preguntas destas charlas da tarde e continuamos. Moitas gracias.